Pues estábamos aprendiendo cómo se hace un currículum para mejorarlo, las entrevistas, por ejemplo, cómo se busca un trabajo, que tampoco no es fácil de saber buscar un trabajo, y cómo tienes que comportarte, lo principal en una entrevista. Es para ayudar a la gente, nos ha ayudado mucho. Aparte hemos tenido una gran suerte de tener una coordinadora como es Silvia Gálvez, porque lo ha dado todo por nosotros. É a sensación que tiñan esta mañá as 25 persoas que participaron no obradoiro ocupacional Vives Emprega, destinado a persoas con especial dificultade para encontrar emprego, que organiza o Departamento de Benestar Social de Vilagarcía en colaboración coa ONG Acción contra el Hambre. Hoxe clausurábase o taller no Auditorio da Vila coa entrega de diplomas a cargo do alcalde Alberto Varela, da concelleira de Benestar Tania García e das dúas coordinadoras de Acción contra el Hambre. A esencia deste proxecto é o traballo en equipo, a colaboración e facer posible que o que todos temos dentro, eses circuitos que en forma de competencias para o emprego e para a posta en valor da persoa como tal, que ás veces un pouquiño se van desconectando pola dinámica da vida, do traballo, dos procesos do contexto socioeconómico que estamos vivindo, pois que os podamos volver a conectar. As coordinadoras destacaron as competencias e a actitude dos participantes á hora de traballar, algo importantísimo e que se pode trasladar a todos os ámbitos da vida dunha persoa. Se reforzaron un pouco todo o tema do traballo en equipo, flexibilidade, adaptabilidade, as competencias digitais que hoxe en día son fundamentais, é algo que unhas humanizades moi ben, outras non tanto, pero que hai que seguir traballando. E o proxecto permite traballar esas cousas. E permite, sobre todo, unha cousa fundamental, que é facer un exercicio de autocoñecemento, que eu sempre digo que é para valientes. E vos fuchedes todas moi valientes. A vosa valentía en non decaer naquelas situacións tan difíciles nas que tendes unha situación de paro prolongada, e se non fora pola vosa valentía, sería moi fácil caer no desánimo, pero nada máis lonxe, é dicir, desto esperábamos que saíades todavía máis reforzados. O resultado deste obradoiro foi totalmente positivo. 10 dos 25 participantes conseguiron un contrato laboral, 6 deles están agora mesmo en procesos de selección e outros tantos puideron prepararse para obter unha formación regrada da que carecían, outro dos obxectivos. Tedes perfil, cada unha no sector no que está buscando para poder traballar nunha empresa, dende unha conserveira ata nun almacén, ata nun tema de diseño gráfico, cada unha no sector no que se desenvolve. Y en este proyecto, mientras tuvimos este proyecto, trabajé en varias empresas, en fábricas y en hostelería. Tuve varios contratos por poco tiempo, de no larga duración. Y sigo trabajando ahora sí, gracias a este proyecto, que la verdad estoy muy contenta. Yo dejé desde el 2012 sin trabajar. Luego, bueno, he trabajado días sueltos hace poquito en el puerto de Villagarcía. Hace poquito, traballo de carga e descarga. O programa Vives Emprega leva atendido a máis de 3.500 persoas nos seus proxectos, con porcentaxes de inserción laboral por enriba do 50%. Durante os 4 meses que durou este curso, os 25 participantes aprenderon moito sobre como conseguir un traballo, pero sobre todo, para o que lle serviron estas semanas, ademais de para facer amigos, foi para entender que eles, como a calquera outra persoa, tamén poden chegar a conseguir aquilo co que soñan. Pero bueno, estamos ahí y no me voy a rendir, porque la primera palabra de Silvia Gálvez es no te rindas.